Pro Concello de Pontevedra, o remate do paseo Peonila Marín é irrenunciable. Si hai excusas, en todo caso, pois hai un intento de retrasar ou de non facer un proxecto que está asinado, que é demandado pola práctica totalidade dos cidadanos de Pontevedra, pola práctica totalidade tamén das forzas políticas, e se en Madrid non se enteraron, que se vayan enterando. Miguel Anxo Fernández Lores asegurou que o goberno local non está disposto a aceptar as dúbidas plantexadas por Costa sobre o futuro deste proxecto, polo que exixirá ao Ministerio para a Transición Ecolóxica que cumpra co compromiso. Que nos vamos a facer unha ofensiva política para que ao Ministerio de Transición Ecolóxica e Costas cumpla os compromisos que ten asinados co Concello de Pontevedra. Nos vamos a mandarlle unha carta á ministra porque dela ese compromiso e con un prazo, bueno, pues mes e medio, dous meses para que se cumplan os compromisos, pero de ningunha maneira vamos a pasar porque non se cumplan os compromisos. Tamén tomará iniciativa para reclamar o remate deste paseo o Partido Socialista de Pontevedra. O seu voceiro anunciou hoxe que levarán ao vindeiro pleno unha moción para que o Concello inste o Ministerio e o Goberno a finalizar o proxecto. Ademais, levarán esta reclamación ao Parlamento Galego. A primeira, que se finalice o proxecto denominado Unión do Itinerario Peatonal entre Marín e Pontevedra mediante un estudio de alternativas. En segundo lugar, que a Dirección Xeral da Costa do Mar proxecte, licite e execute a maior urxencia posible este treito pendente de paseo. E, finalmente, en terceiro lugar, que dito treito, ou igual que o que xa se executou en Mollabao e en boa parte de Marín, estea destinado non só a mobilidade peonil, sino que tamén estea destinado a mobilidade ciclista. A pesar desta medida, Puentes, Mati, ou a postura socialista, sinalou que a aprobación da Lei de Cambio Climático e a súa combinación coa Lei de Costas fan inviable a execución do segundo treito do paseo tal e como estaba previsto. Por iso asegurou que o Ministerio traballa na procura de alternativas, pero negou que a intención sexa meter o proxecto nun caixón. Nos consta, despois dos contactos dos últimos días, que esta postura, a de reformular, non a de renunciar, a de reformular, a de buscar alternativas para ese paseo entre Marín e Pontevedra, é na que está o Ministerio de Transición Ecolóxica, e por iso desde o Partido Socialista de Pontevedra e desde o Partido Socialista de Marín exiximos que de modo urxente Costas formule esa alternativa a pasarela metálica volada sobre o mar que estaba prevista. Puentes tamén acusou o BNG de facer un uso interesado desta información. O voceiro socialista asegurou que o goberno local era coñecedor desta postura do Ministerio dende o mes de marzo. Cree que se non o fixeron público antes foi para intentar sacar rédito político de caras vindeiras eleccións europeas.